En Sanxenxo xa celebran o 2020. A localidade recibiu este mediodía o ano novo ao ritmo das badaladas do consistorio. 11 o 12, non me acordo. 12? Pois si, confirmamos que foron 12 as badaladas. Detrás desta iniciativa está unha asociación da localidade que dende hai uns anos festexa cos veciños a chegada do ano novo. Iso sí, cada quen que o celebre papando o que máis rabia lle dea. Uvas, aceitunas, pastillas para todos, o que queiras, como de outro. E despois damos un espumoso para tal, e para os meniños o chimpín, basicamente. Moitos veciños e visitantes non quixeron perder esta cita, para moitos unha antesala do que está por vir esta noite. E despois outra vez, non vayas ti a pensar que isto queda aquí na mañán, non, pola noite outra vez. Hombre, claro, hoxe temos que aproveitar que non temos a nena que está cos abuelos. Entonces, cando tes nenos xa é moi difícil salir por aí. Entonces vamos a celebrar ahora e despois, por si acaso, repetimos. E as uvas comémoslas a noite, porque agora comemos só la casita. Claro, hai que tomar as 12 uvas como todos os anos. Escolhemos sempre o final do ano para vir até aqui, gostamos muito aqui de Sanxenxo, já há vários anos que passamos aqui, sentimos-nos bem, sentimos-nos em casa e portanto nada melhor do que vir até cá. Para algúns esta despedida do ano adiantada serve de consolación ou non poder gozar desta noite de xoltra. Toca trabajar, entonces hay que venir al prefin de año porque después ya no hay mucho tiempo. O prefin de ano sanxenxino serviu tamén para que moitos nos avanzasen os seus desexos de cara ao ano que ven. Lo mismo que he tenido este año, un poco más, un poquito mejorado, pero me conformo con lo que tengo. Si me ven eso, xa me dou por satisfeita. Que lle pido? Pois empezalo ben e acabalo mellor. Coa familia, con saúde e con traballo, e nada máis. Salud e felicidade. Diñeiro non, porque o diñeiro anda no mundo. Que toquen millóns e saúde, como sempre. Que de salud, diñeiro e amor. A volver al gimnasio, lo de siempre. Y bueno, nada, seguir siendo felices, cuidar a la familia y nada, pouco máis. Pois para que todo o que veña sexa bo e para esquecer todo o malo, na festa tamén aproveitaron para queimar os vellos calendarios deste 2019 que xa despedimos.